Ola, moi boas, benvidos a unha nova emisión de... Estou me escoitando a mí mesmo. Aí está. Unha nova emisión que en realidade vai ser unha repetición do que emitimos aí aproximadamente unha semana, onde, que como non quedou grabado, vamos a repetilo. E vai ser unha visión xeral de como é o Blender, o programa, que as cousas que fai, as cousas que non sabemos que poden facer probablemente, e vamos a facer unhas pequenas animacións, traballar con certos elementos que son elementos básicos, pero que son completamente necesarios para poder seguir adiante no Blender. Entón, para isto estáme acompañando, que creo que estou falando demasiado alto, estáme acompañando Recuncho Gamer. Iago, moi boas. Hola, que tal? Boas, Farún. Bueno, estamos aquí co remake do outro día, entón. Sí, sí, ni sequera cambiamos de versión. Bueno, cambiaste desde actor para secundario, eso sí. Sí, vale, bueno. Vale, entón, quería colocar a webcam e ni pa Dios. A ver, se dou aquí, aparéceme por detrás. Ai, que rabia. Que cousa máis rara. Tela que subir na lista de... No, está arriba de todo. No ves? Ah, no, espera, que son un idiota, joder. Captura de... Na lista de fontes, dentro desa escena. No, aí estamos. Boas. Estou vendo con retardo tamén. Vale. Entón, bueno, comezamos, vale? Moi ben. Blender. Esta é a cando arrancas, a pantalla que aparece aquí ao principio é bastante importante, ainda que sexa normalmente é algo que pasamos por alto. En cada versión este debuxiño de aquí é sempre distinto. E é unha escena que amosa normalmente a potencia desta clase de programa, deste programa. Entón, o Blender funciona dunha forma curiosa. Ten patróns, é unha fundación. Blender é o software Blender é o software que saca a Blender Foundation. E a Blender Foundation é unha fundación que ten patróns. Entre eles está, por exemplo, Facebook, que se meteu para potenciar a realidade virtual con este software. Está Epic, está a xente de Unreal e Epic misturados, que son os que fan o Fortnite, por exemplo. Está Nvidia tamén, a das tarxetas de vídeo. Bueno, están empresas moi grandes. Entón, Blender ten un equipo que se dedica exclusivamente a facer curtametraxes. E son grandes animadores e grandes modeladores e grandes creadores que se dedican a facer curtametraxes que exixen a Blender certas características. E mentras van eles desarrollando, van creando esas animacións e esa curtametraxe, os programadores van dándolle saída ás necesidades que lle van pedindo. E de aí van saindo as versións. Entón, tamén Blender está rodado dunha cantidade enorme, dunha comunidade brutal de xente que vai facendo tutoriais, plugins, contido gratuito e traduccións tamén. E iso é algo que quería remarcar. Eu traballo sempre co software en inglés, sempre en inglés, porque agora de buscar nos tutoriais sempre está a información máis cómoda, máis rápida, maior en inglés. Pero Blender ten unha cousa moi curiosa que estas etiquetiñas que saen cando pasamos por riba de algún dispositivo ou de algunha función, vedes aí? Estas, podes ver, Recuncho? Sí. Vale, pois eso pode ser traducido, é dicir, todo o interfaz pode estar en inglés, pero cando pasas por riba a pequena descripción que che saca esta en galego. Entón, se pinchamos aquí, volvemos a Splash Screen. A Splash Screen é este gráfico, distintas formas de arrancar
por si vamos a facer unha cousa en xeral, por si vamos a facer animación 2D, escultura digital, non modelado, escultura digital, efectos visuais, edición de vídeo, e logo os últimos arquivos cos que estivemos traballando. Entón, se pinchamos fora, esta é a escena que aparece en Blender e en moitos tutoriais hai unha especie de meme que é seleccionas o cubo e bórralo. É algo que se fai sempre, xa mecánicamente, porque Blender dache esta escena de inicio. Nesta escena de inicio, como podemos ver aquí, temos tres cousas. Unha cámara, un cubo e unha luz. Esta é a cámara, este é o cubo e esta é a luz. Entón, por que temos estas cousas? Porque para que se vexa algo necesitamos unha luz e necesitamos unha cámara e necesitamos algo para ver. Básicamente é como funciona. Entón, vamos a borrar o cubo. Temos a cámara e temos isto. Ben, cando traballamos temos todas estas lapelas. Estas lapelas son importantísimas porque son distintas configuracións para facer distintas cousas dentro de normalmente o mesmo proxecto. Entón, layout quere dicir disposición, como se distribúen os elementos. Entón, por exemplo, aquí é onde imos colocar, se facemos unha casa, pois onde colocamos os distintas pezas modeladas. Aquí é onde se distribúe. Modeling é para modelar. Sculpting é unha versión avanzada de modelado. É dicir, hai un programiña moi coñecido que se chama ZBrush, que é un estándar, que é un programa de escultura digital, onde ti vas dándolle cada vez máis detalle e máis polígonos, e polo tanto é máis pesado e máis difícil de xestionar para o ordenador, a unha figura que ti vas creando. Entón, ti o que faz é, dunha figura, sacalle unha pel que ten moitísimo detalle. E no modelado tes menos detalle que se enriquece co que sacas da escultura, cun proceso que se chama mapa de normais, que o que fai é simular unhas, por exemplo, unhas arrugas, un detalle de aquí que realmente non está modelado, sino que está na textura que se lle aplica por riba. Síguesme? Vale. Sí. Logo, V-Editing. O V-Editing é o que se chama a edición de UVs. Si nos pomos técnicos, temos X, Y e Z, que ven a ser os eixos polos que nos movemos nun espacio cartesiano. Pero logo, se botamos para atrás, chegamos a U e a V. A U e a V é o que define unha textura proxectada sobre un modelo. Entón, por exemplo, mira o que son as casualidades. Eu teño esta botella. Esta botella ten aí proxectado, que como xa pintado en riba, un texto. Neste caso, pon Blender. Porque son casualidades, vamos. Entón, o que faríamos sería coller unha imaxe e proxectala aquí. Pero poderíamos proxectala desta posición, desta, máis grande, máis ancho, envolvendo todo. Vale. Pois esa clase de proxeccións se xestionan aquí. Se eu tivera un modelo desta botella, o que faría nas UV sería coller e estendelo, como se a recortáramos, e como cando colles unha caixa de cartón e a abres completamente. E sobre eso colocaríamos unha imaxe encima, a imaxe deste texto. Eso sería a xestión de UVs, que é isto de aquí. Sería como poñer as pegatinas na botella, digamos. Exactamente, pero podes facelo máis grande ou máis pequeno. Claro, tens que contar con que se partes cunha imaxe que ten moito detalle. Normalmente, como se traballa con esta clase de programas, coas UVs aquí estirándoas e colocándoas, co modelo aquí que vas vendo en tempo real como se va modificando, e por detrás en Photoshop donde podes ir cambiando en tempo real a pintura que estás proxectando sobre isto. Por si hai que corregir algún detalle ou algo así. Sí, entonces, nese caso entendo que sería o Photoshop onde traballas e o Blender faría un pouco de visor de como queda.
Sí, e de corrector agora de aplicalo, de estendelo, porque, por exemplo, ti podes pintar unha cremalleira nun modelo dunha persoa, pero quedar así de lado. Entón, é nas UVs donde o colocas no sitio. Vale. Logo, pintura, pintar texturas. Isto sería o que digo do Photoshop. Aquí podes facelo directamente. Shading. Isto é onde se traballa cos materiais en sí. Ti podes ter unha cantidade brutal de materiais. Por exemplo, imagínate que faz un chan, vale, pois colles un material do adoquinado e o soltas. E estos se poden crear aquí a base de nodos. Os nodos son son elementos donde ti podes coller e xerar unha cuadrícula, decirlle, aplícame un ruido para que teña distintas áreas dunha forma aleatoria, e podes colocarlle unha cor por riba, e isto é, neste espazo, vas creando nodos. E vas creando nodos, e iso desemboca nun material de saída. Ese material de salida se aplica a un modelo, a un obxeto. Isto é o shading. Animación. Aquí isto, toda a xente que utiliza un After Effects ou algo así, calquera cosa que se anime, está moi familiarizada con isto, que é unha liña de tempos. Aquí vamos colocando as marcas que se chaman keyframes, e entón determinamos unha posición inicial e unha posición final, ou máis ben un estado, porque pode ser escalar, rotar, e eso faise nesta área. Entón, aquí temos o resultado final, aquí temos unha visión para poder colocar as cousas, e aquí a xestión da liña de tempos, que tamén ten un editor gráfico para determinar as curvas, suavizalas ou acentualas. Todas estas configuracións son completamente modificables. Mira, se pode mover aquí, e se lle des a calquera destes botóns, podes, en vez de que sexa un visor, podes colocar o que che pete. É super versátil isto. Super versátil. Rendering. Aquí se ve o resultado. O render quere decir calcular. Entón, aquí é onde se ve o como resultado final que queremos. Pero para eso necesitamos unha forma de calculalo. No 3D, a forma de calcular eso é esta. Vou crear unha esfera, por exemplo. Blender está plagado de atallos de teclado, son imprescindibles. Entón, para engadir algo, add en inglés faz mayúsculas A, e se echa un menú onde aquí están todas as cousas que se poden engadir. Mesh quere decir malla. Entón imos engadir unha malla básica. Vamos a engadir, por exemplo, un cilindro. Mayúsculas A, imprescindible. Este é como o de control S, hai que sabero. Entón, se non sería no add de aí arriba, non? Onde está xunto object. Aquí está, sí, aquí. Sí. Estás. Logo vamos con ese menú máis en profundidade. Vale. A ver, o 3D funciona así. Cando vamos a sacar unha imaxe, o que fai? No mundo real, non o 3D. O mundo real hai unha fonte de luz que emite fotóns en todas as direccións neste caso, non? Porque isto é unha luz omnidireccional, chámese. Vale, isto rebota aquí e a cámara, como observadora, recibe que serían, por exemplo, os nosos ollos, recibe o rebote da luz. E iso o que vemos, non? Iso é o mundo real. No mundo 3D funciona exactamente a inversa. Como non temos potencia de cálculo e non ten sentido calcular todos os fotóns que se rebotan nesta luz de aquí, que se rebotan desta luz de aquí neste obxeto e chegan á cámara, o que facemos é sacar como se faran os fotóns inversos da cámara que chegan aquí e rebotan ata luz, porque eses son os únicos que imos poder ver. Entón, esa é unha forma de economizar básica. Expliqueime. Non de todo, claro, porque neste caso o ser omni
digamos que ilumina desde onde está colocada. Claro, pero realmente os únicos fotóns que nos interesan son os que nos chegan os nosos ollos. O resto, non é necesario calculalos. Entón o que fai o sistema é restringilo. E fai un rebote inverso. Só utiliza os fotóns que chegan a nosa área de cálculo. Área de a hora render. de facer o render, sí. Claro. Non calculamos todo para ver o resultado final de un fotograma de 1920 por 1080. Só calculamos esos 1920 por 1080. Entón, o render. Blender ven con dous motores de render. Nesta columna de aquí temos todas as opcións de todo, pero dependendo do que teñamos seleccionado, se nos van a desplegar distintas opcións. Por exemplo, se selecciono unha cámara, aquí isto cambiou a cámara. Se cambio a luz, isto cambiou a luz. Pero se cambio a unha malla, aquí aparecen outras cousas. Porque se lle poden engadir cousas ás cámaras que non se poden engadir ás luces, nin se poden engadir os obxectos, e viceversa. Entón, por exemplo, aquí se lle engadirían modificadores. E os modificadores son, pues, por exemplo, suavizar formas, ou facer que teñan máis poligonaxe, deformacións. Bueno, aquí tes modificacións, xerar, por exemplo, se eu teño un cilindro, se lle creo un array, xeraría clons, unha serie de clons. Eso é un array. Ven a ser como un lote, ainda que lote batch, pero un array como un feixe deles. Logo, deformacións e logo físicas. Pero as físicas se utilizan tamén aquí en simulación, nas propiedades de física. É dicir, eu podería coller e decirlle a este cilindro, quero que peses, polo tanto, se aplica unha gravedade. E ao obxecto se aplicaría unha masa, porque non é o mesmo que caia cun peso que con outro, vamos. E logo, constraint. Os constraints son as restriccións. Entón, por exemplo, unha restricción é que unha roda sempre ten que ir unida a un coche. Aínda que sexan dous elementos completamente distintos. Entón, tío, que fase ligalos, emparentalos, ancoralos, que un apunte a outro permanentemente. Por exemplo, unha restricción moi habitual por exemplo, se eu teño a cámara, dígolle que sexa sempre un track to, é dicir, que siga a. E dígolle que o obxecto sexa este cilindro. Entón, eu agora vou mover a cámara e vai estar apuntando sempre o cilindro. Isto é unha restricción. Vale, vou cancelar a restricción. Bueno, se damos aquí, todas esta clase de menús teñen que se vexa ou que non se vexa, que este funcionando ou non, e borralo. Está realmente cómodo. Blender antes era terriblemente incómodo. De feito, xa a súa forma de numeralos, de facer a numeración das versións é terrible. Cambiaron completamente o programa da versión 2.7 a 2.8. Entón, antes, por exemplo, para seleccionar un obxecto tiñas que darlle o botón esquerdo. Perdón, o botón dereito. Para seleccionarlo era con botón dereito. E iso era algo contraintuitivo para o resto do mundo que utiliza o botón esquerdo para seleccionar algo. Entón, fixeron un cambio de filosofía, reescribiron o software de cero completamente e sacaron un programa acojonante. Entón, perdón, dime. Non, digo que ahora danche a opción de escoller na primeiro inicio se queres que sexa o botón esquerdo ou dereito, que che fai o de seleccionar. Sí, pero o normal é que utilices sempre como tes que como utilizas o resto do ordenador. Entón, claro. Nestas ferramentas de aquí, estas brancas son comuns a todo o proxecto, son como as opcións de proxecto. Esta é a forma de seleccionar, por exemplo. Esta é as opcións de cálculo. Entón, aquí temos Eevee, Workbench, que o Workbench non se utiliza porque non dá resultados visuais así, non se utiliza. Solo hai dous motores de render, o Eevee e o Cycles. O Eevee
é realmente rápido. É unha bala. Pero carece dunha cousa que sí que ten Cycles, que é iluminación global. Isto que as tarxetas de vídeo, o RTX famoso da Global Illumination e do realismo, ven a ser un logro por cálculo bruto. É dicir, máis ou menos o que se fai cando tes iluminación global é calcular os fotóns que veñen da luz esta. Rebotan aquí e chegan hasta aquí, pero imaginadevos, vou crear un novo elemento, mayúsculas A, e voulle dar a un plano. Entón, xa teño un plano. Para escalar, damos a ese e arrastramos, sin facer clic. Xa simplemente con mover o rato, xa aparece. Entón, eu vou coller, para mover, é a tecla G, e logo restringimos os eixos. Entón, é X, Y e Z. Entón, se damos a Z, podemos mover en vertical. Isto é algo para ir ao rápido. Este elemento de aquí vamos a asignarlle un material. Entón, esta é a lapela de materiales. E vamos a crear un novo material e vamos a entrar nas opcións dese material. Creamos un material novo que se vai chamar vermello. Vale. Entón eu agora teño moitísimas opcións, pero para ser o básico vamos a coller un vermello. Aí está. Vale. Non o vexo aquí ese vermello. Eso é porque temos distintas formas de previsualizar. E todas esas se controlan aquí. Teríamos os aramios, a forma básica, unha textura básica e xa o render final. Entón, se eu movo esta luz, vemos como a sombra vai cambiando, non? Vale. Pero se eu no motor de render, en vez de seleccionar Eevee, selecciono Cycles, ves esta especie de nube de puntos? Vou ver para que vaya actualizando, ves? Ves esa nube de puntos, non? E ves eses puntiños medio rosas que hai sobre o plano? Vale, eso é que o sistema, neste caso o motor, está determinado nestas opcións para que calcule os fotóns que rebotan aquí, que rebotan aquí, que rebotan aquí, que rebotan aquí, que chegan a esta cámara. Normalmente son 5 rebotes que creo que ven de serie. E iso é, claro, porque temos ordenadores agora moi potentes, pero antes, por exemplo, os primeiros fotogramas que se calcularon en Buscando a Nemo utilizando esta tecnoloxía era un fotograma por día. E hai que lembrar que en cine son 24 fotogramas por segundo. Entón, imaginadevos a potencia de cálculo que se necesitaría. Logo foron optimizando. Pero a iluminación global é iso. Ven a ser o que se tinta unha superficie e como se comporta ante repotes de luz con precisión física. Que pasa? Os de Nvidia meteron aí procesadores, pero nestas novas tarxetas se consiguen sacar unha simulación desto en tempo real. Con truquillos tamén, pero, ostras, os reflexos son brutais. Aí está. Vale. Entón, acabo de... Di que recomendas para traballar polo xeral o Cycles ou o IF? Para traballar en xeral, traballaría co IF para ir rápido. Pero se me piden, por exemplo, unha imaxe dun edificio que lle está pegando o sol e todo iso ten que ser Cycles. Porque sacache unha cousa super realista. IF funciona guai, por exemplo, con, imagínate, facendo un coche ou unha peza mecánica con texturas rígidas e cousas así. Está guai. Eso sí que é unha pasada. Entendo igual que mentras ainda estás modelando ou facendo os primeiros pasos é máis cómodo IF e logo para ver acabado final dache mellor perspectiva os Cycles. Aquí a clave é cando colocas luces. Si colocas cando colocas as luces aí tes que andarte con ollo, porque non é mesmo iluminar para un que para outro.
Entón, aquí, como podes ver, se pode elexir o eixo, o sea, podemos ver de lado, dende arriba, dende outro lado, dende abaixo, ves? Ou dende a cámara. Vale, dende a cámara, vale. E logo, se faz clic co botón dereito, co botón central, podes mover ao redor, vale? Sí, e mantendo shift desplazas a cámara. E mantendo, exactamente, coas mayúsculas desplazaste. E coa roda faz zoom para adiante e zoom para atrás. E con máis precisión mantendo o control, porque vexo. Sí. É que, claro, eu vou ter o Mac o do control e todo iso xa... Sí, perdón, comando debe ser. Entón, imos ir ao menú de Add. Esta fiestra de aquí, isto que vemos aquí, é o que vai sacar o render da cámara. Eso, cando lle das a F12, ou se vimos aquí está la pela, damos a render, temos dúas opcións. Render imaxe ou render animation. Si determinamos keyframes, ou, perdón, si determinamos X frames, que neste caso serían 250 que vemos aquí abaixo, nesta liña de tempo, pois, se damos a calcular animación, nos calcularía toda esa serie de fotogramas. Porque o temos determinado aquí, que nos saque, aquí, en opcións do resultado de saída, en output, temos que 1920 por 1080 a 24 fotogramas por segundo. Nos, como somos europeos, vamos a colocarlo a 50. Bueno, eso é outro debate que hai que ver últimamente. Eu entro que teño argumentos. Logo, aquí engadimos o formato, por exemplo, de imaxe ou de vídeo, imaxe fixa ou vídeo, que pode sacalo en branco e negro, en cor ou en cor con transparencia, que isto, claro, por exemplo, sería un PNG ou un JPG, non o pode sacar. E a profundidade de cor e a compresión, que neste caso no PNG como automática non pasa nada. Nos, por exemplo, temos aquí un HD 1920 por 1080. Se damos a render, calcula, e ves estes cuadradiños de aquí, estes de aquí que van aparecendo. Estos son os fíos do procesador. Como ves, estou procesando cun ordenador moi vello. Entón, eso, os threads que lle chaman, pois son isto. Son estos. Pero, claro, isto vai tardar moito. Entón, o normal é traballar en vez do 100%, pois traballamos a 25% de píxeles a calcular. Entón, doulle e vai ir moito máis rápido, porque só ten que calcular moito menos e máis ou menos xa temos un resultado de como queda. Vale. O sea, vale, ya. Sai unha outra xanela vino polo Twitch, digo, polo tema de que non xusto o render non vou chovo seguir en directo. Dame 4 ou 5 segundos de marxe. Vale. Pois unha dúbida, xa que estamos no punto este sí, por favor. Dos formatos de, bueno, cando manteches os formatos de imaxe. Vexo que tamén hai de vídeo, non sei se algún deles inclúe transparencia. Espera, aquí. A ver, o ideal é facelo desta forma. Sacas unha secuencia de JPGs, perdón, unha secuencia de PNGs con transparencia. E eso, no QuickTime Player ou no Media Encoder ou calquera destos, empaquétalo nun mob. Que sería un mob 444. Perdón, 4444. Eso, con 4 catros. Sería un ProRes 444. Por 4x4. Exactamente. Ese mantén o alfa. É dicir, claro, queres que faga 4 sampleos por cada 4 píxeles en R, G, B e alfa. Esos son os 444. Que o alfa sería a canle que marca a que define a transparencia, efectivamente. Pero o ideal sería esa forma, non sacalo desde aquí directamente. Que logo que sí que podes sacalo, porque ten en conta que aquí... Ai, que esquecime desto. Temos rendering, ves como quedou así de pequeno, non? Logo temos compositing, é dicir, temos un programa de composición por nodos
porque en Blender intentan que todo sexa con nodos, e non me extraña, porque son unha maravilla. E ti aquí é como si o resultado final, pois lle podes meter unha corrección, un fondo por detrás si ten transparencia, un efecto. Aquí tes mogollón de efectos e de cousas moi potentes que hai que utilizalos con algo sabendo. Claro, é que é moi parecido a programas como o Fusion que viña no DaVinci Resolve, que agora está xa integrado de todo, ou o Nuke, que é un programa que vale un pastón de postproducción, pero todos funcionan por nodos, e esta área de composición tamén ten nodos. E a scripting, isto xa eu aquí non teño nin idea, porque donde se poden facer automatismos, se programan plugins e cousas así. Isto xa a min se me escapa. Pero hai xente que se saca sus buenos dineros, Entón, vamos a ver as cousas, imos ver as cousas que se poden engadir a un proxecto de Blender. Entón, vamos a facer mayúsculas A, e aquí temos mallas. Temos un plano, un cubo, un círculo, unha esfera, unha icoesfera. A diferencia entre a esfera UV e a outra esfera é a forma da triangulación. Vamos a verlo mellor así. Aí está. Se pode determinar de formas distintas. Como, perdón? Claro. Que o detalle friki, o sea, a primeira, esa que está marcada agora a primeira, a V, creo que era como un pouco como traballaba Saturn, e a outra foi como traballou a Play. Por rectangulares. O pasa que era moito máis complexo. Sí, que conste que agora hai unha forma de modelar que logo lle reduce esa poligonaxe, chámase retopografiar ou retopo, chámanlle, que crear unha forma e logo reducila a n-gons, que son os polígonos cuadrados, estes de aquí. Pero bueno, son dúas formas de crear unha esfera. Un cilindro, como sabimos, un cono e un toro que ven a ser como un donut. Unha grella, un monkey. Monkey, isto é moi importante, chámase Lucy. Aquí está. Vou mover o para cá. Vale. Vamos a verla así. Vale. Aquí está Lucy. Aquí temos... A ver, eu nunca traballo desta forma, casi nunca. Sempre traballo con... Si vamos a View, Área e Quad View. Entón aquí vemos de frente, de lado, dende a vista de cámara, e de frente, de lado e dende arriba. Vale? Entón, Cama carpar porque non teño menú de view, eu. Pero bueno, xa eso, no, espera, non estarás en Edit Mode. No, non Object Mode. Vale, estás en Layout. Estou en Layout, sí. E tes a ferramenta de selección activada? Teño a ferramenta de selección activada, sí. E non tes o menú de View. Hostia. No, é raro, teño File, Edit. Bueno, intenta coto o teclado. No, o que non teño é boa vista, que tiña que mirar máis abaixo, está mirando arriba de todo. Vale. Sí, ao lado de onde pongo Jet Mode, vale, que está buscando arriba onde File, Edit e todo isto. No. É aquí. No. É aquí. Sí. Vale, pois se lle das en View, abaixo de todo, área, todo el Quad View, vemos a versión cuadrática esta de... Sí, esta bonita. Esta clásica. O clásico do 3D. Ben, Lucy é un obxeto, é a cara dun mono que o que fai é axudarnos sempre nos exemplos a orientarnos, porque non te podes confundir nunca cunha parte de arriba, cunha parte de abaixo, nin unha parte de atrás, nin unha parte de diante. Lucy sempre determina posicións, sempre determina unha posición clara. Entón, imagínate que estás facendo un array, como fixemos, un lote de obxetos, pois no cilindro non sabemos cara a onde apuntan, aínda que fagamos un lote.
e coas lucis sí. Entón, é moi habitual traballar con lucis para facer exemplos que logo se aplican a outras cousas. Pero se traballa é como un obxecto de demostración. Entre as demais, por exemplo, era a teteira. A teteira. Pois esta é a luci e está aquí no menú A. Entón, mayúsculas A, curva. Temos varias formas de meter curvas. E ven a ser curvas como vectoriais do Illustrator. E incluso podemos importar, porque isto xa ven preparado para traballar con arquivos de vectores de SVG, que podemos coller do Illustrator ou do Inkscape, exportar SVG, e xa sería meter aquí e ter un logotipo en 4. Vamos a facer un exemplo cun texto, pero faríamoslo en nadiña. Entón, temos varias formas de crear curvas. Por exemplo, poderíamos facer unha curva a que creamos un círculo ao redor, entón xa teríamos como unha mangueira, ou un tubo, un cable, ou algo así. Entón, para eso se utilizan as curvas. Surface. Pois, a ver, non sei se vos soa si te soa un programa que se chama Rhinoceros. Agora mismo, non? No, é un programa que se utiliza, o Rhinoceros é un programa que se utiliza moito en arquitectura e sobre todo en deseño de produto, porque traballa con NURBS. NURBS é unha especie de superficie determinada por puntos, como ven a ser o Bezier, pero aplicado a superficies. Sabes, que ten estes tensores para determinar as curvas e pois isto é aplicado aos planos. Metabol. Os metabols, os iniciais son un invento español, que ven a ser como globos que van xuntándose e ao chegar a certo momento fan plop e se unen como se foran pingas de auga, sin gravidade. Pois esos son os metabols, tampouco se usan moito. O texto, un texto normal que vamos a usar en breves. Volume, isto é para importar, pero un volume é como unha área determinada en 3 dimensións. Entón, por exemplo, se queres crear unha nube, tens que creala dentro desto. Non está determinado exactamente, pero determinas unha área donde teñen que pasar cousas. É un volume. E logo, isto é unha ferramenta incrível que se chama Grease Pencil, que é para pintar en 2D. Pero pintas en 2D nun entorno en 3D. Entón, bueno, hai auténticas maravillas. É un invento dun español. Este módulo é dun español. E o equipo que está dirixindo. O que fai é, claro, ti podes pintar en distintos planos e logo mover a cámara e ter as perspectivas, ou podes deformar un debuxo. Bueno, é unha pasada. Logo, armature. Isto ven a ser o que se chama rigging. O rigging é un dolor de cabeza. Xa pero hai xente moi boa que se dedica a isto exclusivamente. O rigging é cando tes unha figura modelada, crear un esqueleto por dentro que determina como se ten que doblar, como se xeran os pliegues, ata onde se ten que dobrar dun sentido, noutro, non se as restriccións. O que dillago, é un soberano dor de cabeza, pero claro, os resultados son moi satisfactorios, Cando faz un esqueleto ben feito e ben aplicado a un modelo, ves que os animadores traballan moito máis cómodos, porque non é só os esqueletes, tamén son os elementos de control. Ti podes coller e determinar simplemente cunha rodiña, si xiro así, pois que se doble o dedo como ten que doblarse, non xirar así, senón que se pliegue como de forma natural. As articulacións teñen diferentes movimentos e diferentes formas de rotar e todo isto. A ver, o control de articulación dun ollo, por exemplo, dunha cella é complicadísimo, ou da lingua, ou sin embargo dun xeonllo é bastante simple, porque sabes que xira nun sentido de aquí hasta aquí, nada máis. Entón, bueno, é super interesante, pero é para facer unha carreira completamente. Sí, logo, é un traballo destes invisibles un pouco, porque é un traballo que non se ve, pero está aí. E como non este... É imprescindible, sí. Claro. E normalmente difícil de herdar. Non, o que vale para un robot non vale para outro e cousas así.
Entón, hai que readaptar, hai que facer esqueletes que sexan xestionables dunha forma cómoda. Bueno, é super interesante. Logo, Lattice, que díxome Brais que isto na versión en castelán é gallola. Pois o que é unha especie de gallola que por exemplo, se crearíamos unha gallola ao redor deste depósito e poderíamos deformando a gallola esta, a Lattice, deformaríamos a malla que hai dentro. Dunha forma así moi, pode ser moi cartoon ou moi así moi como en debuxos animados. Como se movían as figuras de La Bella e la Bestia, unha cousa así, que se deforma hasta certos límites, claro, pero bueno, pode ser útil para moitas cousas. Como parece que non é útil, pero é moi útil un empty. Un empty é un elemento que non ten ningunha información visual, pero sí de posición. Entón, pode axudarnos a moitas cousas, como por exemplo, o que fixemos antes de facer unha restricción á cámara. Pois o que podes facer é ligar o punto de vista o que mira a cámara a un empty. Entón simplemente tes que animar o empty e movelo nun sentido ou noutro e colocalo onde queres e a cámara sempre vai apuntalo. Eso é un dos exemplos, pero se pode utilizar para máis cousas. Unha imaxe, isto pode ser para colocala de fondo ou de referencia. Para que se utiliza unha imaxe de referencia? Pois se estamos modelando un boneco que fixo un ilustrador, cargamos a imaxe aí e podemos ir modelando acorde coas instruccións. Sí, luces. Como ir calcando, digamos. Sí, exactamente. É como ir calcando en 3D. Luces. Temos 4 clases de luces. Luz puntual. Luz solar. No, perdón. Punto de luz. Luz solar, luz puntual e luz de área. A primeira é un punto de luz, unha omnilight que tamén se chama, que é un punto de luz que emite luz ao redor en todas as direccións. O sol é unha luz que emite, os fotóns van en paralelo, porque está tan lonxe que nunca hai diverxencia entre as sombras. Nos aquí, por exemplo, se colocamos o cilindro, a ver. Sei que se non lle dou o atallo de teclado correcto. Vale. Vale. Aquí hai unha diverxencia entre as sombras. Non ten a mesma dirección a sombra que lle está caíndo a Susan, non Lucy, Susan se chama, parezco idiota. A Susan. Bueno, chámalle como que. Sí, é que é un achádego de Neandertal, creo que é. E hai Susi e hai Lucy. A Susan e Lucy, digo. Entón, claro, esta sombra vai neste sentido e esta vai neste. Vale, coa luz solar isto non pasa. A luz solar van todas en paralelo, porque está tan lonxe que non hai diverxencia. Esta de aquí, luz solar. Logo, luz puntual. Vamos a crear unha. Tamén xeraría unha sombra, entendo, non? Todas serán sombra, as luces serán sombra. Pero, neste caso, paralela toda, completamente. Entón, vamos a volver a Quad View. Aquí. Vale. Entón, vou borrar a luz. Entón, agora non temos luz. Non temos luz que se vexa, porque está apuntando cara abaixo e está no 0000. Entón, vamos a movela para arriba. Aí está. E vemos que é unha luz puntual porque apunta a un lugar e ten dúas áreas, unha de luz e outra de penumbra, luz per se e outra de penumbra. Entón, se vamos a as opcións de luz, aquí temos as opcións. Entón, se empezamos a darlle potencia, isto aquí se mide por vatios porque isto é moi
sistema métrico decimal europeo de todo. Entón, tes que darlle máis potencia, eso será máis fotóns, eso se mide en lumens e en candelas tamén, pero en lúmenes e luxes, vamos. Entón, se vamos a meter 1000 vatios, isto xa se ilumina dunha forma correcta. Entón, aquí vemos a zona de área, a caída da luz está aquí. Vale? Entón, por exemplo, se queres un obxecto o que lle sigan as luces, terías que facer un empty, por exemplo, ou cunha restricción destas das que falábamos. Entón os focos van a seguir esa persoa. E vedes a luz, entón aquí, por exemplo, podemos decirlle a forma, o ángulo e o que queremos que teña de caída. E está claro, isto é unha luz que se utiliza moitísimo porque se parece moito a luz de interior, ou se queres colocar farolas, sempre apuntan para baixo. Pois colocarías unha recua destas. E logo... E ten a vantaxe que non salta o automático. Sobre todo porque esta é LED. No, son 9 millones de LEDs, sabes? Entón, temos outra luz que esta é a que máis natural parece, que é mayúsculas A, espera, a ver se atino, mayúsculas A, Area Light. A Area Light é unha luz determinada por un plano, que ven a ser, vou borrar a anterior, ven a ser como unha caixa de luz, como un panel de luz que ilumina por igual, pero de un plano. Entón, selecciono a luz, se pode seleccionar aquí en Area Light, dou yogué para subila e ves aí como se comporta. Vale, entón, claro, é moi pequerrecha, é tan pequena que casi parece unha luz omnidireccional. Entón, se agora collemos e aumentamos o tamaño en escala, damos a ese e estiramos, perdemos potencia. Entón hai que darlle moita potencia nestas tamén, porque hai unha relación directa entre fotóns, área e todo iso. Entón, claro, se agora vou ir a render e voulle decir que quero que isto sexa un 50%, utilizando o motor Cycles. Ai, que non casque. Aí está. Utilizando o motor Cycles, aquí o resultado vas a ver que é moi realista. Pero claro, a costa de un precio a hora de calcular moi gordo, claro. Espera, bueno, vamos a facelo máis pequeno, porque senón aquí vinme arriba un pouco. É que ves, xa casi nin me responde. Para. Aí está. Cancel. Me cheiraba eu. Vale, entonces vamos a... é que lle din 500, non 50. Amigiño. Non estou o que teño que estar. Claro, estábamos renderizando unha marquesina de como se chama a rúa de entrada a Coruña, esta... Afonso Molina. Afonso Molina. Estamos facendo un cartel para Afonso Molina. Sí. Entón, claro, o comportamento desto é moito máis chulo, máis real. E as sombras son moito máis suaves. E iso que non estamos traballando con materiais así... Isto é como se estiveramos con unha pintura branca normal e corriente. Pero como podes comprobar, esta área de aquí está clara dentro do vermello. Porque isto está iluminando. E aquí tes puntiños vermellos do que está rebotando aquí. Logo tamén na área de render tes un botón de denoise
que o que fai é quita isto que claro, que se pode considerar ruido de imaxe, sabes? Pois cando se calcule, que se elimine. Aplica distintos algoritmos así complicados, pero funciona guai, eso. E logo, a ver, máis, despois das luces... Esto non utilicei nunca, son mapas de radiación, mapas de reflexo, non utilizo nunca porque vou directamente cos materiais. Logo, cámaras, altofalantes. Un altofalante neste caso o que sirve, por exemplo, se estamos facendo unha animación, podemos colocarlle un xerador de son a un coche, que sería o motor, o sea, cargaríamos un arquivo de audio a ese coche. Entón, a nosa cámara tería un micro e eso o recollería. E logo, as simulacións. Campos de forza, imagínate que temos unha serie de obxetos, por exemplo, facemos follas. Bueno, pois en esas follas podemos aplicarlle unha gravedade, pero tamén un vento. Entón podemos decir canto queremos que teña ese vento, hasta onde se aplique. Un vórtice, forzas magnéticas, hai atraccións, repulsión sería, ¿no? Sí. Turbulencias, el vacío absoluto. Claro, non o mesmo caer con presión de aire que sin presión de aire. E logo, simulador de fluidos. Que isto ten certos plugins que o fan millor o propio Blender. E logo a colección. Unha colección ven a ser nesta cousa que se chama Outliner. Unha colección ven a ser como unha cousa para ordenar. Entón teríamos xeometrías, por exemplo, xeometría. Entón, na xeometría, pois meteríamos o cilindro, non as luces nin as cámaras, pero sí todo isto. E o meteríamoslo aquí. Sí, bueno, o icono é como un arquivador, unha caixiña de arquivador. Entón, moi importante coñecer este menú de aquí, este desplegable. Estos son os filtros donde nos dan as ferramentas para poder seleccionar e buscar as cousas. Entón, eu recomendo activar estes de aquí. Este último, no. Estes de aquí. Este de aquí. Este no, ese non era. Estes de aquí. Isto é para seleccionar. Si lle quito esta opción, intento seleccionar a luz e non me deixa, nin a cámara. Porque está desactivada a opción de seleccionar, pero están aí. Claro, se ti estás traballando en animación, coller e mover unha luz sin querer e pode ser un problema. Entón, aí metes as cousas que non queres que se poidan tocar. Podes tamén desactivar a súa visibilidade no visor. O visor é isto de aquí. Entón, no momento, é como quitalo temporalmente. Entón, sabes que se estou quitando a luz, o render afectalle. Logo, quitalo do visor. Espera. Isto sería deshabilitalo do visor e isto sería ocultalo do visor. Son cousas distintas. E logo isto é apagar e desactivar do render. Que claro, imagínate que estás traballando nun render moi grande e o que tes que mover moitas cousas, pois o que fase o decorado ese enorme non o traballas no visor. Simplemente o tes activado, nin sequera o seleccionas para verse porque nin te interesa. Apagaslle todo e solo deixalo activado para que cando se teña que calcular. Entón, desta forma, tes todo ben ordenadiño. Ou tamén pode ser incluso a inversa, en plan, se tes algo de referencia que che fai falta mentras traballas, pero que non que tens aí no render, entendo. Tamén claro, ou por exemplo, tes unha animación que queres mallar, pois simplemente podes movela. Claro, imagínate unha cousa de vídeo, creas unha imaxe de referencia de vídeo, pois colócala por detrás, pois non deixas seleccionala, porque ti o que queres é simplemente mover o que hai por diante. Entón, imos facer unha cousa que un exercicio moi sinxeliño, que é animar un texto. Por exemplo,
Unha cousa que sí que me dá moita rabia é que a cámara ten un zoom moi grande. Entón, se vamos a opcións de cámara, vamos a reducir, aí está, e angular un pouquiño máis para que se traballe máis cómodamente. Vamos a crear un texto. Mayúsculas A e damos ya texto. Todos os obxectos que hai en Blender están en dous modos. Un é o modo obxecto e logo o modo de edición. É dicir, ti podes mover algo e podes editalo. Podes cambialo e podes editalo. Entón, por exemplo, se estamos en Object Mode e seleccionamos o cilindro, podemos movelo, posicionalo, pero non o cambiamos per se. Non lle cambiamos a súa forma intrínseca. Vamos. Se vamos a Edit Mode, aquí se nos activa este menuciño de aquí. En modo edición, o atallo de tabulador. Entón aquí nos permite seleccionar vértices, bordes ou planos. Síguesme, Iago. Agora mismo neste caso non me sale eso. O sea, está Vale. en Edit Mode. Pero te Pero non me seleccionado o sale obxecto. Espera que teño que ir a outro modo. O sea, pero ten que ser un cilindro, por exemplo, ¿no? Sí, unha malla. Vale, sí, sí, que sí. tiñas seleccionado o texto. Tiñas seleccionado. Claro, era iso. Entón, cando seleccionas eso, voulle cambiar a textura, vou metelo en azul para que sexa máis contrastado isto. Vale, volvo ao modo obxecto. Vamos a meterlle un azul escuro. Ei. A ver, traballar coa previsualización en render non é boa idea. Vou cambiala a esta e así vese moito mellor. Vale, entón eu agora, se volvo a modo edición, aquí xa se ve as distintas rayas que ten, que determinan o que son os polígonos en sí. Entón nos podemos seleccionar un polígono. Paf, seleccionado. Entón, como teño seleccionado, podo coller e movelo. Que? E movo para acá, por exemplo. Que unha tontería? Sí, claramente. Pero é así como se modela. Dende movendo polígonos, movendo vértices e movendo bordes. Entón, vamos a volver de novo ao noso texto, que estaba aquí. E entón vamos a entrar en modo edit. No momento que lle damos ao texto en modo edit, temos aí un cursor. Pero o texto casi non se ve. Entón, imos asinarlle un material. Asinamos un material ou podemos coller un material xa creado. Neste caso, vamos a coller este vermello que en realidad é un azul que cambiamos para que se puidera ver os vértices, digo. Entón, vou seleccionar o plano, o modo obxecto, vou seleccionar o plano e baixalo un pouquichiño, ¿okay? Aí está. E por que non? Aí está. Aí está. Había un problemiña aí que non me cambiaba a textura. Entón, se teño o texto seleccionado e entro en modo edición, apareceme un cursor. Entón vamos a poñer aquí algo importante, como merda. Non sei por que non me actualiza, pero bueno, é igual. Entón saio dai. Teño un problema que non... Hostia. Non sei que está pasando aquí. A ver. Mira, o único texto que te está dando problemas esto. Me cago en la leche. Bueno, xa era moito que non dera problemas isto.
Vale, entón, agora temos unha curva, vamos a intentar resolverlo rápido. Temos unha curva completamente sin xeometría, é simplemente unha curva. Entón, se vamos ás opcións de texto, temos a opción de xeometría. Entón aquí vamos a darlle un extrude que ven a ser como extruir, como si o metéramos por un molde. Entón vamos a darlle 0,5, por exemplo. Paz, aí está. Aí está, ves? Tardou en renderizarme, vale, 0,5, claro, é medio metro. Vamos a facer 0,05. Aí está. Isto é outra cousa. Isto sí que xa aparece, de feito, se vamos á opción de render, xa vemos que xa é outro rollo. Se queremos cambiar o tipo de letra, temos que seleccionalo, vamos a Edit Mode, e aí temos, onde está? Font, aquí está. Entón aquí podemos coller e cargarlle a fonte que nos apeteza. Si quere, vamos. Entón, meteríamoslle, por exemplo, xa que temos a xeometría, vamos a Edit Mode, seleccionamos todo e damoslle Bold, por exemplo. Pero non sei por que non me está facendo. Cago na leche. Bueno, está pa joder. Entón, temos tamén en as opcións de xeometría o bevel, que ven a ser o bisel. E aquí, claro, isto é moi sutil, pero lle dá un realismo moi interesante. Entón, hai que utilizalo en milésimas, 0,001, por exemplo. Entón, cámbianos o borde e no lo suaviza. A ver. Aí está, por exemplo. Se damos un 0,03. E é como crear unha curva desto que ten 4 pasos. Neste caso se determina pola resolución, pero tamén aumenta moito a xeometría. Claro, non o mesmo isto que colocarlle 2 pasos. Reducimos moito os triángulos. Ves aí? Entón isto, por exemplo, ahora vamos a colocalo ben, vamos a deixalo en posición vertical como debería estar. Para eso, a ver, todos os controis que hai de rotación, por exemplo, ou de escala, veñen determinados tamén da distancia que tes deste cursor, que se chama o cursor 3D, ou do control do obxecto en sí, que son esas dúas rayitas, por exemplo, vou rotalo, R. Non o mesmo estar aquí cerca, que si me movo todo, que si me alonxo, sabes? E entón movo moito máis suave. Entón, R, coloco de forma vertical. Paf. Tamén temos o menú N. Se das a N, se te desplega aquí no lateral e podes teclear de forma numérica. Entonces isto sería 90 mallado. Non eso que lle puxen aí. Entón, view, área. Vale, entón, agora xa estamos co recuncho gamer aquí colocadiño. Con azul Sega total, Bastante Sega, sí. Vale, entón, se o que queremos animalo, o que temos que facer é determinar puntos na posición. Entón, temos que asegurarnos que estamos en Object Mode e vamos a o
Estas son as posicións do obxecto. Entón, se queremos animar, vamos, por exemplo, ao principio, o menú 0, a opción 0, e vamos a animar simplemente a posición. Damoslle botón dereito sobre un valor e é Insert Keyframe. Plaf. Entón, aí xa temos unha posición, que sería esta, que eu quero que sexa final. Entón, collo keyframe e movo para o segundo 90. Por exemplo, que esta animación vai empezar así. E vamos a determinar outra posición desta forma, movendo isto así para este lado. Paf. Entón, se eu agora movo, isto vai ser un erro a propósito. Se eu agora posiciono aquí, non se me creou ningún keyframe. Tería que volver a darlle e insert keyframe. Entón agora xa teño unha animación. Vale? Pero se o que queremos é non andar con isto de insert keyframe continuamente, temos este botonciño de aquí que o que fai é un autokey, o sea, meter un autoclave. Ven a ser, no momento que detecta un cambio de posición, crea un keyframe. Entón eu collo, marco isto aquí. Hai que estar moi atentos con isto porque pode, a veces, si te perdes, podes meter a pata. Entón collo e coloco isto aquí. Pla. Recuncho gamer. Entón agora temos unha animación que son idiota eu. Vamos a quitalo aí. Como teño activado o autokey, vai quedar registrada esa modificación. Entón eu agora, se dou a play, que neste caso sería o pause, porque así o teño configurado, e suaviza a chegada. Vedes? Eso é porque ten un suavizado automático. É un suavizado do movimento. Se das botón dereito sobre keyframe, aquí tes as distintas formas de suavizado. Se queres que sexa libre, hai os distintos modos de interpolación, que isto tamén se pode ver no editor gráfico. Este Graph Editor, aquí está. Se movemos isto para arriba, aquí podemos coller e controlar a animación, cambiala. Mira, por exemplo, vou facer esta chorrada, pero va a ir e volver. Entón, esta opción que ten aquí, o Blender é maravillosamente versátil e flexible. É unha pasada, Vale, entón isto era timeline. Aí está. Bueno, y ya sé todo lo que... Esto es todo lo que sé. Ya puedes ir a Pixar. Espera, eu non teño abandonado a xente de... A ver se fixo alguén unha pregunta ou algo así. No, estou pendente. Ah, vale. Bueno. Siguen rogo unha xente máis agora. Dábamos de Clankirfield por aí. Vale. Entón, algunha pregunta? Mais saludos servos, Quedei no momento de editar o texto, porque ahora mismo non me... Pero tamén porque o meu Blender estaba aí no momento zen que dixo non vou actualizar o que estás facendo. Tú, por exemplo, claro, cando engadimos un texto, por probar, por volver a engadir outro texto. Sí, volvo a facelo, vale? Vale. Pódese darlle a borrar aquí ou vir aquí e darlle a suprimir. Entón, mayúsculas A, texto, paf. Entón aparece aí. Mira, vou quitar o plano, polo menos de verse. Entonces, paf, desactivo aquí, vale? A ver, este elemento de aquí é o cursor 3D. Ves aquí? 3D cursor. Bueno, é o cursor, vamos. O cursor é un elemento que é maravilloso porque determina onde se van a crear as cousas, por exemplo. Ou en que sentido van a xirar, ou determina o eixo da rotación, por exemplo. Entón, neste caso viches que estaba aquí, creo o texto aquí. Se eu coloco isto aquí, volvo á ferramenta de selección e volvo a facer mayúsculas A texto, aparece aí. Ves? Cursor 3D. Ferramenta super chula e super útil. Algo abandonada tamén.
Entón, temos aquí o texto. Dámoslle a tabular ou vimos aquí a Edit Mode e aparece noso cursor. Entón, agora tecleamos xa directamente. Agora. E volvemos a darlle a tabular, para que nos quede aí como unha especie de guardado. Agora podemos darlle a ese e escalalo, por exemplo. E deberíamos darlle a R e rotalo. Que pasa? Que pasa aquí? Que isto está en amarelo e isto está con un keyframe. Eso é porque temos isto pinchado aquí. Si moveramos isto e eu lle dera a ese, teríamos outro keyframe. Entón, sin querer, tería creado unha animación. E isto non mola. Entón, cando estás creando algo, o ideal é ter isto apagado. E vou eliminar este keyframe tamén. Porque o que quero é determinar o estado de isto permanentemente. Entón, agora vou a rotación e... A ver, eu teño un problema que veño de utilizar moitos programas de 3D, donde os eixos están cambiados. No 3D Max era así, X, Y e Z. Era como no AutoCAD, cando mirábamos cando miras os planos, a profundidade está cara abaixo. Pero se miras de frente, a profundidade está así. Pois aquí, así estaba no Cinema 4D. Pois aquí volveron a cambiálo, entón está o Z está para arriba, o Y está para que era para mí o Z e o X está para aquí. E sobre todo porque eu sempre vin X, Y nos gráficos, joder, na matemática. Na matemática de instituto, vamos. Entón, bueno, temos aquí recuncho. Vamos a rotalo. No. Ves como rota respecto ao cursor? No, pois aí está. Entón, collemos e en Z teclamos 90 para que quede frontal. Moi ben. Vale. Entón agora, con el seleccionado, vamos a asinarlle un material, vamos a asinarlle o noso material xa coñecido. E neste menuciño de aquí desplegamos os materiais xa creados e reasinámolos. Entón agora, claro, se eu collo e cambio isto, cambia en todo, vale? Porque estou cambiando o material e este material está asignado, neste caso, a dous obxectos. Entón, con isto vamos ás opcións de texto e vamos a xeometría. E en xeometría extruímolo e damoslle 0,05. Paf. Aí está. Para daltónicos. E agora... Campos sin polo chat. Sí. Vale, Brais, no sé, moi boas. Esta clase seguro que sabe. Pero... Sí, el xa fixo. E logo, en Bevel, podemos determinar que clase de visual que queramos que teña, incluso un obxeto. Por exemplo, se queremos facer unha moldura dun teito que teñen así como unhas curviñas, pois se faría aquí en profile, aquí, por exemplo. Tras. Mira, vamos a facer a filigrana rococó. Vamos a facelo aquí. E vamos a ver. 0,5. Uf, no, 0,05. Ainda así vai ser demasiado. ¿Ves como se descoyunta aquí? A ver. Pero está aplicando este bisel aquí. Pero non o que queremos é que sexa redondiño. Entón, damos a round. E isto que sexa default. E non me cambia nada. Cabrón. Ostras, se me descoyuntou aquí a xeometría. Me cago na leche. Ctrl Z.
Vale, pois vemos 0,05. Entón xa está suavizado, incluso 0,02. Porque claro, se traballamos con letra pequena, pois é máis complicado. Pero aí temos. Vas ben, Iago? Quedé menos no extruder, no extruder, sí. No extrudar. Fixeches a extrusión aí? No, falta máis extrusión. Vale. Perdí meio menú no... É no propio da... No da letra, neste verde da... Sí. Vale, sí. Xeometría. Sí. Ah, vale, jolín, todo parro, sí. Xa está. É ler. Sí. E logo en Bevel, con V fricativo, Bevel teñelo, sí. round 0,02. Entón, xa a cousa, a letra queda guai. Entón, por exemplo, se queres importar o teu logotipo, tes que asegurarte de que tes o plugin que o importa. Entón, se vas a Edit, Preferencias, entre outras moitas cousas, en Add-ons, aquí é onde se activan moitos plugins, se instalan moitos plugins ou se desactivan, se queres. Entón, se ves aquí tecleas SVG, que é o estándar libre de gráficos vectoriais, vemos que teño activado o Import, Export, Scalable, os gráficos vectoriais, vamos, que o teño habilitado. Entón, eu tería que vir aquí, Import, SVG. E xa, logo, tería que aplicarlle un extrude, e xa estaría. Logo, claro, xogar cos materiais e todo eso, pero eso queda para outra lección. Intento igual tamén, por exemplo, se pides un PNG co imax, non? No. PNG non é vectorial. Eso claro, un vectorial non é un mapa de bits. No, claro, pero digo, por en vez de non ter vectorial, que a veces pasa, só tes digo PNG por traballar con cosas con transparencia, que se podríamos modelar un pouco mellor. Podrías tamén, a partir dun PNG, darlle un extrude, darlle un pouco máis de profundidade. No, a partir dun PNG terías que pintar a curva, crearías mayúsculas A, crearías unha curva e pintaríala, pecharías esa curva e eso lle darías unha extrusión. Vale, o sea, o que falábamos ao comezo, habría que calcalo, non podes partir deso e darlle volume a hito. Claro, non, un PNG non. Pero bueno, tes páxinas a mares de logotipos, tes logos of the world, por exemplo, que aí hai logotipos de todo, e de aí casi sempre vas a topar alguén que fixo o SVG ou un vectorial, que logo xa che digo que o Inkscape podes convertilo sin problemas. Entón agora, queremos volver a ver o plano? Pois damos aquí a visibilidade. Entón, claro, vemos que isto está moi afundido, pois damos aquí, seleccionamos, damos aquí e logo a Z para movernos no vertical. Se déramos a G para X, moveríamos en horizontal, que diríamos restringidos. E a G, X, Y e Y sería con profundidade. E logo, se queremos ver a través da cámara, pinchamos nesta camariña e vemos que quedaría así o render. Se damos a render aquí, 25, para que vaya rápido. Render. Pero aquí a clave é utilizar luces chulas, e neste caso a area light, a luz de área, é unha maravilla, Entón, para a seguinte clase faríamos eso, importar un logotipo e xogar cos materiais que lle podemos meter.
unha última que entendo Sí, que sí. máis que reciclar conceptos que xa usamos. Igual que animamos o texto, podríamos animar a cámara. Sí, naturalmente. Claro, entendo que dende a vista cas 4 pantallas, co arriba, lateral e Sí. a outra, Sí. desde aí móvese ben, pero non sei se desde a propia vista de cámara Ti se tes pode unha animar. forma que é como un videoxogo. A ver donde... No, local view. Local view. No, non é local view. Como la leche. Cámara set active. No, aquí. Espera que la monté. Ahí. No, hai unha forma que é mover a cámara como se fora un videoxogo, pero non sei onde está aquí. Bueno, eso non queda de deberes para o próximo día. No, a ver, a función para moverte na cámara de forma cómoda e co teclado numérico, se das a 5, pasas de ortográfico de visión ortogonal a visión en perspectiva, ves? No 5. Sí. Vale. Se lle das o 4, xiras cara a dereita. Cara a esquerda, joder. Se das no 6, para outro lado. Se das ao outro, móveste en vertical. Subes, pero claro, apunta sempre a onde queres. E no 2, vas para baixo. Claro, pero Si esto das non ao sería cero, a cámara en sí. No 0, no. Eso é simplemente para ver. Se das ao 0, vas a visión da cámara, que está estática. Isto simplemente para moverte ao redor do obxecto. Que é o equivalente de darlle ao botón da camariña que temos aí debaixo do... Exactamente. E iso sería o 1, o 7, o 9 e o 3. A min isto me parece unha chulada, esta clase de control, esta forma de controlar. Pero para mover a cámara, o normal é traballar con dous elementos. Un é o null e o outro é o... direino. Un o null e outro a propia cámara en sí, con todas as súas funcións. Entón, eu collo, selecciono a cámara. Eu non sei a onde mandei a cámara, cando lle din ali ao live... Control Z. Sí, pero Perdón, no, comando Z. non vai. Local view, toggle to local view, remove. No. A ver si vamos, a ver si consigo toggle to local view. Aí está. Vale, entón, agora vamos a crear un null e vais a crear no centro, vale? Donde está o cursor 3D. Mayúsculas A, empty, bueno, un null. Chámolle un null, pero non un null en After Effects. Entón, agora vamos a colocar pero un empty pode ser calquer tipo de empty. Como un empty pode ser calquera tipo de empty? Digo porque dentro do menú de empty hai plain access, frechas, sí. frecha simple. Sí, claro, pero bueno, o normal utilizar o que sexa máis cómodo de seleccionar neste caso. Perdón, por exemplo, que se me cortou. O ideal o é crear un empty co que sexa máis fácil de seleccionar. Vale. Entón, claro, porque non vai ter contido, ¿no? Pero si neste caso empty é unha cruz e sin liña de manexar, si tes unha escena con moitas cousas, sí que entendo que se pode coller un cubo ou algo así. Tamén os empty son os elementos que se utilizan de control no rigging, porque non teñen contido visual, pero sí de control. Estás ben? Sí. Vale. Entón, teño seleccionado aquí e ben posicionado o empty. Entón, eu collo a cámara e en cámara vamos aquí a menú de constraint, o sea, restriccións. Entón, eu collo e selecciono esta restricción que di que apunte a cámara. O track to. Track to. Entón, seleccionamos o obxecto a quen queremos que apunte. Neste caso é o empty. Entón, damos aí e xa nos aparece o empty aquí. E xa se reencuadra ela. Vemos aquí como está
Entón, agora vamos a animala. Agora sí que ten sentido o de colocar isto aquí. Entón, vamos a determinar o autokey. Damos ya que e posicionamos a cámara aquí a esta altura. Esta é unha posición. E no frame 90 damoslle outra que é importante ver todos os tiros de cámara, todas as posicións, ter isto moi claro para que a cámara non vaya para arriba, para baixo, pero bueno, tamén temos isto aquí axudando, ¿no? Entón agora vamos a coller e movela e movémola pa aquí. Entón agora teríamos unha animación. De aquí pa aquí. Unha animación exactamente ao revés do que queríamos, porque non queremos velo e queremos que acabe con recuncho. Pois entón collemos este keyframe, seleccionámolo, movémolo ao principio e este levámolo para aquí. Si queremos que faga snap é con mayúsculas. Paf, se queda aí. E este volvémolo ao principio. Entón a nosa animación sería desde aquí e aí se quedaría. Plaf. Entón estamos determinando 2 puntos, pero o movimento ten unha interpolación aquí que a suaviza, que é unha destas, unha vez cierra. Que neste caso, bueno, ahora xa é rizarrizo, igual tampouco ten moito sentido, pero no, tamén, se quiseses... No, pero é reflexionar sobre o que está feito agora. Ahora, por exemplo, se animásemos o empty ou movésemos algo, claro, tamén estaría afectando a cámara. Efectivamente. Probablemente na rotación, hacia onde mira, digamos. Sí. Non no movimento de a traslación, o sea, non ese movimento, o traveling, que sería, pero sí hacia onde está o punto de vista, o point of view. Entón, sí. Imos facelo. Temos isto activado. Entón, o que movamos vai a condicionar un keyframe. Ves que acabo de seleccionar o empty. O empty non ten ningún keyframe. Entón, imos crearlle un. Entón, vamos a movelo para aquí. Sí, xa a cámara está cambiando. E xa a cámara está cambiando, e cando cheguemos ao 90, vamos a reencuadralo para que quede donde queremos que quede. Mira, o que si vou facer, desactivar isto e recolocar isto que estaba molestando. Aquí, vamos a colocar. Aí está. Entón, agora temos unha animación onde mirábamos para atrás, por exemplo, aí, e ves aquí na parte de arriba, nesta opción, ves como se moven o empty e como se move. A ver, que normalmente, claro, se seleccionamos os dos obxetos, o empty e a cámara, vemos os keyframes, ¿no? Entón é moi habitual desfasar un respecto a outro, porque así lle dá un rollo máis natural, non tan mecánico e tan perfecto, tan duro. Entón o normal é desfasar unha cousa con outra, darlle pequenas imperfeccións para que quede moito mellor, claro. Para que quede máis natural, vamos. Entón, se nós agora temos esta animación de 90 segundos, aínda que toda a secuencia dure 2.50, podemos coller e aquí, se facemos, aquí temos onde queremos que empece non e que remate no 90. Facemos clic aí e decimos 90. Plaf. Entón xa se reduce hasta aquí. Se non nos renderizaría, podemos determinalo en render, pero por defecto renderizaría todo isto. Entón, bueno, deberíamos darlle 110 para que quede congelado un anaquiño, ¿no? 110. Joder. Bueno, senón eso tamén o podes conxelar noutro programa. Sí, pero claro, é que eso é a forma habitual, porque tú si cada fotograma tarda 2 horas en calcularse, te colles o último e logo estíralo, claro. Claro. Digo, estaba pensando en buscando Nemo agora mismo. No, vale. Pois, entón, ti colles e para ir a calcular a animación virías aquí a Render Animation e con estas características que determinaches aquí hai que asegurarse de que isto este ao 100%.
E poderías decirlle donde queres que empece, donde queres que acabe, aquí. E step é canto queres que se salte, porque se ti queres facer unha animación así en bruto para ver si falla algo, ti poderías darlle aquí a step 5 e te saca un cada 5 fotogramas. É como unha especie de animación en bruto. E logo dime. No, claro, así terías 10 fotogramas o por segundo, que as características que tes agora. Sí. Se saltas 5, sí. Sí, damos 5, sí. Se unha pregunta tonta. Onde se guardaría? Entendo que nesa carpeta de output, non? En output, cando está está nun temporal. Si lle colocas, eu creo que barra, non estou seguro, si é barra, creo que se vai a onde tes o arquivo. Que eso é algo que hai que entender. Unha cousa é o arquivo de proxecto e outro fotogramas que guardas. Entón, iríamos aquí. Arquivo que primeiro que guardalo, que non guardamos nada. Por seguridade, sí. Claro. Entón, mira, imos guardalo. Save as. Vale. Vamos a deixalo en... Joder. Bueno, en downloads. Vale, pois aquí. É que é moi importante tamén, save as, aí, quedou guardado en descargas. Ben, se eu collo e quero importar, unha cousa que ten moi chula Blender é que os arquivos, cando quedan guardados, están moi xerarquizados. Entón, se ti quero escoller solo un elemento, imagínate que tes unha catedral, e desa catedral solo queres coller unha estatua. Bueno, pois ves a File, ves a Append e entras dentro do arquivo e o arquivo non pode importar o merda. Vou guardalo con outro nome, borrar porque non pode importar algo de si mesmo. Entón vou a Append, entro e aquí teño as accións, os pincéis, as cámaras, as coleccións e as curvas, bueno, todo desglosadiño, as escenas, todo desglosado. Entón, por exemplo, quero coller solo un material, pois entraría en material e claro, tería que terlle ben nomeado vermello e podería importalo. O que pasa que neste caso xa o temos importado. Pero con este sistema podes importar elementos elementos únicos. Ou poderías coller solo unha figura ou unha colección, que eso é super útil. Entón, tamén é moi importante ter isto sempre moi ben ordenadiño, moi ben xerarquizado, con os nomes ben postos, incluso podes colocarlle cores, bueno, é moi importante telo colocado. Creo que se queixaron aí algunha xente de Rockstar que había un árbore no GTA 5 que era igual a non sei cal do Red Dead Redemption 2. Claro, entraron aí, apéndice... Unha vergoña, co que cambiaron as árbores de 200 anos, efectivamente. Claro, é que, ostras, esa clase de economización é moi útil. A ver, tes unha cousa que son copias e outras son instancias. Instanciar unha cousa é... Eu, por exemplo, teño aquí este spray. Vale. Se eu creo instancias desto, eu podo coller, imagínate, se isto é unha árbore, podo repoboar un monte e me vai a pesar moi pouco, porque o único que falle coller este elemento e clonalo en certos puntos ao longo dun plano, e iso en memoria ocupa moi pouco, pero claro, se ven todos iguais. Si creo copias, estaría copiando xeometrías en cada xeometría que meto sería máis memoria ocupada. Entón,
ti en 3D tes unha cousa que se chama XREF, que é unha referencia, é unha instancia. E as instancias son moi útiles en cando tes que clonar moitas cousas, porque non hai veces que non hai detalle, cun árbore con que asires un pouco xa non a distingues de outra, porque aínda que xa son iguais. Incluso podes escalalas se queres e darlle un certa aleatoriedade aos tamaños, ás posicións, no tempo, se ten unha animación que é moverse co vento. Pero todas terían a mesma animación, máis alá de que logo movas no tempo. Sí, todas terían a mesma animación, pero non estarían o sea, sincronizadas. Claro, se tiras un eucalipto, tíralos todos, o que pasa é que podes moverlos cando caen, non? Claro. Por exemplo. Vale. E logo patrocinar Ence este stream. Creo que vimos o mesmo anuncio hoxe. Puf. Eu aí non podo falar. No. Digo que vi un anuncio. Donde... Marca dixachela, tío, non me meto. Sí. Merda. Borra iso. Pero sí, eso. Di. No, eso, digo eso, que para lixerar máquina que hai dous tipos de copiar-pegar, digamos. Sí. Para entenderlo así rápido. Claro. E eso, a hora de importar, ti podes importar materiais, importar todo, e é super útil esa forma de, e é moi fácil de navegar, non tes que importar o proxecto, borrar todo para quedarte solo con unha cousa, guardala. No. Isto aquí está malladito. De feito, a nivel de eso, de instancias ou de clones, estábamos a pasar agora ca textura esta da verde. Sí. Estamos andando mesmo para o cilindro, claro, que para claro. Entonces, cambias unha, cambias todo. Sí. Se vimos temos aquí material. Aquí nas opcións de material podes darlle que sexa máis especular, máis mate, que teña dureza e tal, pero isto cando te vas aquí a shading, este é o nodo básico. No momento que lle soltas un material, se crea este nodo, que é un material moi básico e un material de saída. Pero ti podes coller mayúsculas A e misturar de moitas formas. Por exemplo, vamos a crear unha textura que é esta. Esta textura, se a coloco aquí, xa é outro elemento, pero podo coller e crear un nodo de mix, mayúsculas A ver onde está. Bueno, o ideal é buscar mix shader ou mix RGB, tamén pode ser. Entón, podes coller este nodo que veña aquí e outro que veña aquí, e isto vai a saída. E aquí moverte cos factores, ves? Entón, que un tire máis que outro. E este simplemente é un dissolve destos, como un encadeado, vamos. E isto tamén se pode animar, Insert keyframe. Entón poderías facer unha animación do material que empeza así e así. Por exemplo, animar un camaleón, pois faríalo así. Un material e outro. Pero isto xa é para outro día. Se preguntas de textura, deixo por outro día. É super interesante e hai xente que se gaña os cartos creando texturas. E o sistema de nodos. O sistema de nodos é tan brutal que Blender ten animation nodes, que son nodos de animación, donde automatizas e das aleatoriedade e todo. Tes geometry nodes, que vai entrar na seguinte versión, que é, por exemplo, colocar, é que o sistema é super potente. O que podes facer é, imagínate, que estás facendo unha paisaxe e esa paisaxe meteslle de xeometría árbores, ¿no? Entón, nesas árbores metes tamén nese plano, nese chat, metes céspede. Pero te podes decir que, como as árbores son moi densas, como lle cae pouca luz, debaixo das árbores hai menos céspede.
e entón donde poñas unha árbore, aí vai haber menos céspede e máis pedras, por exemplo. E iso de forma automática e dinámica. Non tens que facer nada, simplemente soltar os nodos. Que pasa? Hai que saber esos nodos. E logo, tes os nodos nas texturas, nas animacións e na xeometría. É unha pasada. Claro, ten en conta que ademais tes un modo na composición, un modo de mascarado, un modo de motion tracking, analiza o momento e vai bastante ben, un modo de cálculo, e logo un módulo de edición de vídeo. Entón, claro, es que este paquete que son 290 megas ou algo así, es que podes facer todo o que queiras con isto. Que é super potente e super configurable. Hai un arquivo que está realmente ben, un vídeo en YouTube dun tío que o que fai é un arquivo de inicio, é dicir, el leva tanto tempo traballando con Blender que xa sabe o que necesita, entón ten un arquivo onde cando el entra ten todo o que necesita colocado onde quere e como quere, sin a luz, sin o cubo, sin tal. Entón, cando vai empezar un proxecto, o que fai é abrir ese arquivo e logo renomealo. Non empezar desde cero coa configuración que trae aquí. Super chulo eso. Pero claro, sabes, por exemplo, nas texturas tes toda esta cantidade de ruidos, conversores, combinadores. Isto non deixa de ser unha especie de Photoshop para texturas exclusivamente. Un xerador brutal. Unha pasada. E logo, claro, que queres destello, pois con ou que sexa brillante ou que, bueno, sí, é unha pasada. Algo máis? Pois non, deixo aquí un render pendente, estou aquí renderizando, logo mandoche xa me dis que tal os deberes. Vale, moi ben. Claro. Pero Está mal feito. Bueno, pero máis ou menos entendes máis ou menos como vai a cousa, non? Unha visión global. Digo, pasa tamén este tipo de cousas moitas veces, xa sabes, que a veces con máis calma, con pararse, fedear, mirar un pouco tamén tal. Sí. Porque isto está ben en directo porque tes o rollo preguntas en vivo tal, pero algunhas veces cousas tes que mirar con plante, con moita calma, con calmiña. Entón, bueno, mira, perdón, dime. Comenta aí no chat, perdona, xa que tú aí con el, Kirtash que está por descargalo e ir seguindo as clases, así que... Vale, que guai, pues mira, eu encantado. Con pausa, con play e pausa, creo que se pode ir. Na vindeira clase o que imos facer vai ser preparar un logotipo en vectorial para logo importalo aquí e facer unha animación que simplemente sexa dar voltas ou algo así, unha cousa moi básica, pero de como levar a nosa imaxe corporativa ao 3D. Vale? E que che pode valer, como que preguntaba antes o vídeo en transparente, pois darse moita xente de aquí que nos vera fará streams, pois telo aí de mosca abaixo e, jolín, exactamente. Pois mira, non se me ocurrira, pero sí. Pois vamos a intentar facer eso. Vale? Moi ben. Bueno, pois, rapaces, Deika, un placer. Hasta lojiño. Chicos, a te.